Gracias por asistir a esta convocatoria, na que imos a presentar a 15ª edición das Xornadas Técnicas Vacún de Leite, organizadas por Seragro, coa colaboración da Deputación de Lugo e o Concello de Lugo. Estas xornadas van a celebrar os vindeiros 9 e 10 de novembro, e para ele acompáñanme nesta mesa a presidenta de Seragro, Noela García Santoalla, o concelleiro de Medio Rural en Lugo, Miguel Fernández, e os veterinarios e organizadores destas xornadas, Albino Iglesias e Belén Guerreiro. A central destas xornadas serán os novos horizontes do sector lácteo. Atopámonos nunha situación onde o precio medio do leite en Galicia segue a estar por debaixo do 29,9 céntimos frente a medida que nos últimos anos deixaran máis de 1.300. Eu creo que é necesario un compromiso co sector lácteo, motor da economía da provincia de Lugo, por parte de todos, tanto o sector público como o sector privado, para intentar revitalizalo. O meu compromiso é, polo tanto, desta Diputación, xa o teñen, é claro e evidente, só hai que ter en conta todas as iniciativas que estamos a impulsar. Por fin vamos a abrir o primeiro centro de recría público de España, co obxectivo de reducir custos de produción aos nosos gandeiros. En as instalacións da Granxa Galloso Castro tamén vamos a construir un centro experimental onde a partir de 2018 se levarán a cabo os proxectos de formación e investigación para tamén reducir os importantes custos de produción ou para intentar incorporar as novas tecnoloxías ao sector, tendo en conta a falta de man de obra e a calidade de vida dos produtores que traballan 365 días ao ano. Seguiremos traballando man a man cos profesionais do sector lácteo. E mostro disto é que volveremos a ser a principal patrocinador destas xornadas técnicas de vacún de leite, onde se abordarán as necesidades e as oportunidades deste sector na provincia, como, por exemplo, o centro de recría que construiu a Deputación. E, sen máis, cedo a palabra aos organizadores desta cita para que nos den todos os detalles sobre a mesa. Bos días a todos. Quero comenzar dando o noso agradecemento de Seragro á Deputación Provincial de Lugo pola súa implicación co sector agrogandeiro, co medio rural da provincia de Lugo tamén, con diferentes iniciativas que acaba de comentar o presidente, que unha delas é a próxima apertura do centro de recría na Granxa da Diputación Galloso Castro, e outra iniciativa pode ser a colaboración que levan anos prestando a organización das nosas xornadas de vacún de leite. As xornadas do 2017, co título Novos Horizontes, van ir enfocadas aos novos gandeiros, rapaces moitos xa en activo e outros que se están formando para estalo. En Seragro pensamos que nestes tempos van a topar novos desafíos e incertidumes. Un son eles mesmos, o factor humano, en que maneira, a partir de explotacións familiares normalmente, eles se poden incorporar para que estas poidan sobrevivir e evolucionar. Outro é o cambio climático, que fai que teñamos que aprender sobre un tema que antes nos resultaba exótico, que era o estrés por calor. E unha nova incertidume ao futuro da PAC. Cales serán as súas novidades a corto e a longo plazo? Xa no pasado, as nosas ganaderías superaron outras dificultades e se logrou superalas, entre outras cousas, con avances técnicos e de manexo. E nestas xornadas seguimos con estas temáticas: a xestión da man de obra de explotación, selección, formación, condicións dos traballadores, a man de obra que debería aprender a comportarse de maneira axeitada cos animales, ser eficientes cada vez máis do cultivo dos nosos forraxes, acadar altas productividades controlando os custos do traballo e tamén conseguir altas producións nas vacas mediante o manexo da alimentación na granxa. Perfeccionar cada vez máis o traballo coa recría, mellorar crecementos, controlar custos e acadar novillas cada vez máis productivas. E na reprodución, que o avance é constante. Datos de control leiteiro din que estamos progresando na reducción dos intervalos entre partos ao mesmo tempo que conseguimos aumentar as producións. Neste tipo de retos, o sector está feito a traballar e a superalos en medo. Pero pensamos que os xóvenes van a topar topes importantes, que van limitar e mesmo poderían acabar coa rentabilidade das súas explotacións. Un é o precio do leite. Podemos facer algo dentro do sector produtor? As cooperativas, organizacións de produtores, chegarán a ter influencia algún día neste factor?
As iniciativas industriales recentes que todos coñecemos de Irilac, a compra de Celega por cooperativas de gandeiros, a formación de Clun arredor de Feiraco, a futura planta de derivados en Curtis, etc. Estas iniciativas será un camiño para aumentar o valor do leite producido en Galicia? E outro tope importante que vemos son os custos de alimentación. Son o 60% dos gastos totales das explotacións según os datos do Servicio de Xestión de Seragro. O 40% en alimentación comprada e o 20% en forraxes de produción propia. Isto quererá decir que a falta de base territorial vai ser un gran limitante para a rentabilidade e mesmo a viabilidade no futuro das explotacións destes xoves gandeiros? Aquí sí que pensamos que xogan un papel importante as administracións. As normativas que existen e non se cumplen sobre a ordenación do solo agrícola e a vontade de promover estas ordenacións cara a fixación de poboación adicada á agricultura e gandería no medio rural non só serían vitales para o sector leiteiro, senón para toda Galicia. Estades todos invitados a acudir ás xornadas os días 9 e 10 de novembro na Facultade de Veterinaria de Lugo. Ahora xa dou paso aos organizadores, Albino Iglesias e Belén Guerreiro, empezamos por Belén, que detallarán máis o contido das xornadas. Bos días. En primeiro lugar, agradecer á Diputación de Lugo a súa colaboración un ano máis nas xornadas técnicas de vacún de leite. Vamos xa pola 15ª edición e, como nos anos anteriores, puxose o máximo esforzo en buscar temas de máximo interés po sector gandeiro en xeral e o leiteiro en particular. Contaremos para elo cos mellores ponentes, tanto nacionais como internacionais. O sector leiteiro acadou unha gran profesionalización nestes últimos anos, pero é un sector que está en continua evolución. Sempre surden temas novos e cambia a concepción de outros que xa había de antes. Os xoves vamos comenzar cunha lembranza a Pedro Codesido, amigo e compañeiro que nos deixou hai uns meses. A primeira charla, Claves para a fertilización do millo, estará impartida por Jaume Lloveras. Jaume é enxeñeiro agrónomo e catedrático da Universidade de Lleida. Mostraranos como abonando de xento correcto, centrándose sobre todo no nitróxeno, conseguiremos un mellor rendimento por hectárea nun cultivo tan importante como é o millo nas nosas explotacións leiteiras. As dúas charlas seguintes van a falarnos de estrés e de como minimizalo para conseguir que os nosos animais sexan máis eficientes. Javier Liste, gandeiro e veterinario do Servicio de Alimentación de Seragro, coa súa ponencia A Modiño, o ritmo da vaca, tentará darnos as claves para manexar de xeito correcto os nosos animais. Ensinarános o mundo dende o punto de vista dunha vaca. Arturo Gómez é veterinario e desenrolou a maior parte da súa actividade profesional nos Estados Unidos, en Arabia e en Exipto, asesorando a grandes explotacións. Vainos respostar a pregunta de se en Galicia temos ou non temos estrés por calor. Ca súa dilatada experiencia neste tema, ensinarános como construir axeitadamente, falarános de ventilación mecánica e de todos os factores que poden contribuir para disminuir o estrés térmico nos nosos animais. Pola tarde, comenzaremos ca charla a xestión do cadro de persoal, o gran reto das nosas granxas. O ponente será Francisco Sebastián. Paco é un veterinario que traballa asesorando granxas na zona do Levante, entre elas More Holstein, que é unha explotación leiteira que muxe cerca de 2.000 vacas. Leva 10 anos de director técnico desta explotación e vainos contar a súa experiencia para conseguir man de obra cualificada. A continuación, 3 gandeiros, en representación de 3 granxas, amosarán a súa experiencia co asociacionismo como xeito de asumir o relevo xeracional. Agradecemos moito a súa participación, xa que a non ser ponentes profesionais sabemos do difícil que é falar en público por primeira vez. Pero consideramos moi importante que mostren a súa maneira de traballar, porque iso axuda a enriquecer o sector. Remataremos a tarde co Encontro Gandeiro, que é un espazo dedicado ao esparcemento e ao intercambio de opinións. Albino contarános agora o venres, as ponencias que teremos o venres. O ano pasado nas xornadas, un dos temas máis importantes tratados foi a xestión técnico-económica das explotacións, e quedou claro nesas xornadas que o coste de alimentación, como apuntaba Noelia, ven a ser o custe máis importante das granxas leiteiras. Pois precisamente deso, a mañá do venres, a primeira ponencia, falará Álvaro García precisamente deso. Cuestións como o manexo do pesebre, a valoración das forraxes, a inclusión de materias primas,
a formación dos encargados de facer as racións. Este tipo de temas serán os que aborde Álvaro García na súa ponencia. Álvaro García é consultor extensionista na Universidade da Cota do Sur e, además, asesor de moitas explotacións empresas de alimentación animal. Na xornada anterior, Jaume Lloveras falará da fertilización do millo, e precisamente Álvaro García ten moito publicado acerca do procesamento desta forraxe, das novas tendencias no picado do millo. E supoño que será unha ocasión excelente para preguntarlle todas esas cuestións que foron surdindo sobre a campaña que os gandeiros trasladaron. Na segunda ponencia falarase de reproducción. Juan Camilo Gómez, veterinario do Servicio de Reproducción de Seragro, falará de reproducción. Se na primeira ponencia deixase claro que o maior coste é a alimentación, a reproducción se fracasa nun rebaño, pode ser a responsable das maiores perdas. Facer reproducción non só diagnosticar preñeces. O incremento brutal que sufriron en dimensión as explotacións nos últimos anos obligounos a incorporar ferramentas informáticas na xestión dos datos reproductivos da granxa. E con eses datos, aprender a manexear eses datos e sacar deles información é do que nos vai vir falar Juan Camilo. En canto ao lema das xornadas, ademais do que apuntou Noelia, en principio pensamos que o de novos horizontes, pois queríamos falar un pouco do horizonte da PAC do 2020, que é algo que preocupa moitísima xente. Pero antes deso veñen as modificacións do 18. Miguel Ángel Riesco, presidente do Fondo Español de Garantía Agrario, virá desde Madrid a explicarnos esas modificacións que presenta a PAC para o 18. Explicará as distintas posicións dos países da Unión respecto ás modificacións que a Comisión está preparando e que se esperan para a final de ano, e, sobre todo, o fará dun xeito sinxelo, ten moitísima información que aportar e respostará a todas as preguntas que se lle plantesen sobre ese tema. Despois, tras o xantar, retomaremos un tema que na edición anterior se abordou en profundidade, que é o da recría, pero dun xeito diferente. A nosa intención foi que, dada a enorme diversidade de xeitos de recriar que nos atopamos a diario no campo, pois que houbera diferentes opinións e a poder ser non coincidentes, e que debatiran sobre os obxectivos, os comos e os porqués na recría de xovencas. E con esa idea sentamos nunha mesa redonda a tres voces autorizadas no tema. Por unha parte, Carolina Tejero. E de Carolina, eu penso que con decir que foi durante 13 anos veterinaria no Centro de Recría As Neves de Zaragoza, pois bastaría. Ademais, logrou chegar a ser un referente mundial en diagnóstico por imagen precoz na patología respiratoria das novillas, e ten moitísimo coñecemento acerca da recría. Rogelio Grille, ademais de socio fundador de Seragro, técnico veterinario, gerente dun centro de recría de referencia en Galicia, Gran Xabar, está chamado a ser o que gerencie o centro de recría Castro que da man da Diputación estrease a funcionar agora. Faltame Paco Sebastián. Paco Sebastián xa o presentou Belén tamén, é consultor de grandes explotacións en Levante e, ademais, tamén se herencia ou gestiona un pequeno centro de recría que creo que está en vías de ser ampliado. Ten moitísimos datos e, ademais, serán datos moi bons para contrastar con datos da nosa realidade. Pouco máis. Precisamente por esa gran diversidade que temos en Galicia, é moi difícil conocer o grau de eficiencia dos gandeiros e os custes da recría. Decidimos que fora un compañeiro noso, Gonzalo, que é do Servicio de Xestión de Seragro, que moderara esa mesa, porque se alguén manexa datos de multitud de explotacións, e dado que cada día nos encontramos a 100 gandeiros, temos a 100 criadores de xeatas completamente diferentes, cada un o fai, pois Gonzalo pode aportar moitas desas incógnitas, porque cada un o fai o seu xeito. E pouco máis. Remataremos as xornadas co brinde do leite, retomámolo, entre outras cousas, porque parecenos unha forma moi
entrañable de rendirlle un homenaxe ao sector, pero sobre todo porque moitísima xente nos lo demandou desde o primeiro día. E pouco máis, animar os gandeiros, sobre todo os gandeiros que asistan ás xornadas, porque a maioría do coñecemento que se vai transmitir nelas está pensado para eles, técnicos, xentes do sector e pouco máis. De modo que hasta os xoves na Facultade Veterinaria. Bo día a todas e a todos. Eu, moi brevemente, porque está suficientemente explicada, non quero repetir argumentos, simplemente agradecer aos organizadores porque nos tiñan convidado e polo excelente traballo que están a facer. Ano tras ano, chegamos xa a edición número 15, o cual significa que está perfectamente consolidado e que hai un excelente traballo detrás. Lugo é unha cidade non só rural, que vive do rural, sino que tamén ten vocación do rural. Isto é non só cuantitativamente, o 80% da población, o 20% da población vive nas parroquias, o 80% é rural, e temos do orden de 400 explotacións, 200 de leite, 200 de carne, que dan traballo e da que dependen moitas familias. Por tanto, obviamente, temos que apostar, como sempre facemos, por este sector. E, ademais, facémolo con feitos concretos. Por exemplo, no pleno do Concello do mes pasado, fai uns días, aprobouse a bonificación do 95% do IBI daquelas construcións vinculadas a explotacións agrícolas e gandeiras, que logo da súa tramitación entrará en vigor, se todo vai ben, xa en este vindeiro xaneiro, e súmese tamén a outra que tiñamos presentado e aprobado anteriormente, que era o 50% sobre o ICIO tamén destas construcións. Son formas de, ainda que non é unha competencia directa do Concello, de apoiar un sector tan estratégico e tan importante, porque, ademais, todos os expertos coinciden que calquer melloría económica do municipio e da provincia en xeral pasa necesariamente por unha mellora, por un desenvolvemento, por unha potenciación deste sector. Polo demais, estas xornadas que vades a celebrar, seguro que son enriquecedoras, esas ponencias, eses cambios de impresións, eses debates que se van a ter, son importantes porque todo o que sea mellorar a formación, mellorar a competitividade, mellorar a rendibilidade das explotacións é necesario, é importante, e nos van, seguro, a dar unhas ferramentas moi necesarias para precisamente seguir desenvolvendo este sector, seguir mellorando, seguir modernizándose, e diante deses retos, dese novo horizonte, como dicides aquí, que tedes por diante. Así que moito éxito e, como sempre, contade coa colaboración do Concello de Lugo. Darles as gracias aos organizadores de que se preocupen por un tema tan importante para a provincia de Lugo como é o sector lácteo, que non está a atravesar o mellor dos momentos, pero que sí que eu creo que ten futuro e entre todos botar unha man para que así sexa, non? Esperar que sean todo un éxito e que os gandeiros da provincia se desplacen hasta Lugo neste caso para poder acudir e aprender. Eu sempre digo que nestes congresos, nestas xornadas, ás veces son algo pesadas, pero tamén sempre se aprende algo e que con que collas unha noción, algún fundamento interesante, creo que xa chega, non? Así que nada, moita sorte e que teñas unhas boas xornadas.